Imos ca segunda tentativa de falaros en galego. Desta vuelta é moito máis doado, xa que o traio escrito. Jesús diz que é enxeñeiro de telecomunicación, artesán das TIC, traballa como director técnico en Cuadralia e adícase ao desenvolvemento de proxectos a medida para tarefas de trazabilidade mariña e sanitaria. Moitos coñecédelo pola súa newsletter, La Semana PHP, onde fala de PHP, Laravel, Symfony e moito WordPress. E agora deixo vos con el e máis os seus task runners. Adiante. Ok. Gracias. Bos días a todos. Bueno, última charla da mañá. Supoño que estades desexando ir comer o pulpo que nos están preparando aí. Así que vamos falar un pouco de task runners e ver como podedes gañar tempo no voso día a día. Non sei se recordades cando empezastes vosotros a traballar, a maioria de traballades en temas web, cando empezastes a traballar. Eu empecé ara polo ano 2000, máis ou menos, estaba estudiando, e para sacarme uns cartos, pois empecé a facer web. En ese momento, facer web era algo moi sinxelo. É dicir, sabías un pouco HTML, un pouco CSS, un pouco JavaScript, subir todo por eso a un FTP, e xa eras desenvolvedor web. Pouco a pouco, a cousa foise complicando bastante máis. Había que empezar a aprender lenguaxes de programación tipo PHP, ASP, había que empezar a utilizar sistemas tipo SAS, controlar un pouco de servidores, etcétera, etcétera. Pero o que sí que me din conta no traballo diario é que se repetía un patrón, que era que había unha serie de tarefas que facía a man de forma repetitiva, día tras día. E o primeiro que pensei, eso hai que melloralo, hai que sacar tempo para poder utilizar en outras tarefas. Que tarefas vin que estaba repetindo de forma repetitiva? Pois, por exemplo, a transcompilación de SAS a CSS, ou, por exemplo, na publicación de un tema de WordPress, pois teña tarefas como a eliminar ficheiros dun directorio, concatenar JavaScript e CSS, minificar JavaScript e CSS, optimizar imaxes ou copiar arquivos que se podían automatizar, que non tiña ningún sentido facelos a man como estaba facendo todo agora, vale? Entón, por aí, vai un pouco do que vamos a falar hoxe, a automatizar tarefas que facedes de forma repetitiva. Ok, e con que vamos a facer? Obviamente, con task runners, que a primeira liña da presentación, verdade? Ok, antes de falar os task runners, quero vos falar de model bundles, que en algún momento, se vos plantexades aplicar isto ao vosso traballo, podedes encontrar estes sistemas, vale? Son similares, pero non iguales. Estes sistemas, os model bundles, están pensados para proxectos no que tedes un montón de JavaScript. Estes model bundles o que os van a solventar é toda a problemática que tedes de dependencias entre JavaScript, xenerar un ficheiro JavaScript único, que normalmente é consumido polo navegador, e hasta aí. Que pasa? Que a estes bundles foron xa engadindo pouco a pouco máis tarefas. Entón, a liña que separa a un bundler dun task runner é difusa, vale? Moitas veces poden utilizarse un ou outro. Entre os máis coñecidos está Webpack, me imagino que conoceredes moitos, Parcel ou Rollup. Ok, entón, unha vez visto isto, vamos a pasar ao que nos interesa hoxe, que son os task runners. Básicamente, o task runner o que nos vai permitir é automatizar tarefas. Eso é a funcionalidade clave do task runner. Tarefas como as que vimos na cuarta diapositiva. Transcompilación de SAS, ou automatización de borrado de directorios, concatenación de ficheiros, minificación de ficheiros, etcétera, etcétera, vale? Cousas que non ten sentido facelo a man. Os máis coñecidos son Gulp, Grunt e incluso NPM, que non sendo un task runner de por sí, sino que un xestor de paquetes de Node, podemos facer pequenas automatizacións con NPM. Ok. Os beneficios fundamentais que nos vai a traer un task runner son tres. Básicamente, automatizar tarefas, é dicir, cousas que facemos a man de forma repetitiva, pois van nos solventar esa problemática. Co cual, se automatizamos tarefas, vamos a poder ser máis productivo, porque vamos a ter máis tempo para outras tarefas, ou, se queremos, para dedicarlle o tempo libre. Vale? E algo tamén moi importante que nos vai introducir consistencia na nosa forma de traballar. Por exemplo, cando estades escribindo liña de comandos, o ser humano é moi propenso a cometer erros. O que nos vai a traer un task runner é evitar todo ese tipo de erros, porque vamos a poder repetir unha tarefa unha e outra vez sin cometer ningún tipo de erro. Ok, estas son os beneficios fundamentais que vai a traer. Vale, vamos a partir de agora a traballar con un concreto, Grunt. Porque elixo Grunt, habendo un montón no mercado, e quizá algún que mole máis e todo eso. Bueno, básicamente, porque me permite automatizar as tarefas repetitivas, obviamente, senón non estaríamos falando dele.
algo muy, muy importante, que tenga una curva de aprendizaje muy pequeña. Esto quiere decir que, a lo mejor, en 2 o 3 horas, si vos ponéis una mañana, sois capaces de automatizar parte de vuestras tarefas con Grunt, que con otros sistemas de automatización posiblemente pues, llevará más días o incluso semanas, ¿vale? Tengo una curva de aprendizaje muy pequeña, muy importante. A funcionalidade está baseada en plugins, de tal forma que, cando eu quero engadir unha nova funcionalidade de automatización, o que busco é un plugin concreto e aplico a miña automatización. Ten un ecosistema moi, moi grande, máis de 6.500 plugins, vale? Aparte de ter un ecosistema de desenvolvemento, ten moitos blogs, foros, preguntas en Stack Overflow, é dicir, é raro que necesites facer algo e non haxe alguén que teña un plugin para eso e que explique como se utiliza, na casuística que necesitades vos. Moi importante. Está basado en JSON e JavaScript, programado en Node.js. Vale. Unha vez que temos claro a ferramenta que vamos a utilizar en esta charla, vamos a explicar como se instala. A instalación é moi, moi sinxela. Necesita o executable de Node.js e o xestor de paquetes de Node.js, que é NPM. Non vou explicar como se instala, simplemente vades á página de Node.js e instaládelo para o vosso sistema operativo. É moi sinxelo. Unha vez que temos estes runtimes instalados, só temos que facer executar isto por unha de comandos, npm install -g para que instale de forma global en toda a máquina, e pasando como parámetro a CLI de Grunt, é dicir, a interfaz de unha de comandos de Grunt, que é o que queremos utilizar, vale? Unha vez que executemos isto, en calquer sitio da consola do noso equipo, podemos executar Grunt e automáticamente empezará a funcionar. Ok, mi instalación vedes que máis sinxela, imposible. Ok, vale, xa temos todo instalado, vamos a empezar a aplicarlo a un proxecto, vale? Como vistes que estaba basado en NPM, tenemos que inicializar o xestor de paquetes de NPM. Inicialízase co primeiro comando, con npm init-y. Ese comando que nos vai a crear é un package.json, donde van a estar todas as referencias de paquetes que vamos a ir utilizando no noso proxecto de Grunt. E a maiores instalamos o propio paquete de Grunt en ese package.json. É dicir, no momento que execute estes dous comandos, o que vou a ter no directorio de traballo, un package.json que vamos a ver ahora como está montado por dentro, un log que usa internamente en NPM, e un directorio de módulos, Node Modules, donde Node va a ir ganando todos os módulos que necesita para traballar. Para vos vai ser transparente, o único que vades a ver, si queredes, é o package.json. No package.json, basicamente, o que se van a definir son as dependencias, é dicir, aqueles elementos que vai utilizar Grunt para o traballo, para poder facer esas pequenas automatizacións. Vedes que aquí mete como dependencia, pois ao propio Grunt, pero a medida que vayamos metendo pequenos plugins, pequenos módulos, estas liñas de dependencia iránse engadindo, vale? Así de sinxelo. Eso que fai por detrás. Ok. E vamos a traballar con underscores. Conocedes este StartTM? É un tema de inicio que está feito por Automatic, que utiliza moita xente para empezar a desenvolver un tema desde cero, vale? Aquí vamos a utilizarlo como base de código. Entón, para instalarlo no meu equipo, podo irme á página de GitHub e descargalo. Neste caso, que vou facer un clonado de Git. Vale, vou coller, clonar a URL de underscores e metela nun directorio src. Por que? De src de source. Porque vou dividir dous directorios base. Vou ter un source onde vai estar o código no que traballo e vou ter un dist de distribución, como veremos máis adiante, onde vai estar o tema de WordPress preparado para alargar a producción, o servidor. Ok, como é a estrutura de ese directorio src? Bueno, pois atípica dun tema de WordPress. Ficheiros PHP, ou está el CSS, o screenshot, etc. E a maiores ten unha serie de directorios. Inc, layout, and template son directorios onde hai PHP, JS hai JavaScript, e SAS hai sistema SAS de xestión de CSS, vale? Precisamente en este directorio SAS é no que imos a ver a primeira automatización, unha transcompilación. Vale, o palabra pode vos sonar un pouco raro, pero algo moi sinxelo. O que vamos a ter é definido nun montón de ficheiros de tipo SAS con extensión SCSS, pequenos códigos que se van a transcompilar, é dicir, a convertir de ese lenguaje que é moi semellante a CSS, vale? E por que nos interesa facer isto?
Bueno, interésanos, como podéis ver, porque xa temos pequenos fragmentos de código, un ficheiro para os botóns, outro para os formularios, outro para os menús, permítenos separar moitísimo o noso código inicial. Eso por un lado. E por outro lado, fixadevos este mini exemplo. Nas dúas liñas de arriba defino como variables dúas cores, vale? No segundo, no body, utilizo esas cores, primary color, por exemplo, para a súa definición, esos serían os ficheiros SAS. E unha vez que eu transcompilo, o código CSS resultante é este. Por que é moi útil no vosso traballo día a día utilizar un sistema de SAS? Porque, por exemplo, defino o primary color en un ficheiro nunha liña e aplico, por exemplo, 100 veces esa cor. E agora o cliente dime, pois mira, ese gris non me gusta, ponme un tono un pouco máis oscuro. Se teño que facelo liña a liña é unha auténtica locura. Pero cambio unha variable e actualízase o transcompilar de forma automática nas CSS, vale? Como esta mellora, ten moitísimas máis melloras que CSS non incorpora, por iso recurrimos a SAS. Ok, temos claro, por exemplo, unha necesidade de automatización. Vamos a ver como imos a facer. O primeiro, como vos dixen, isto funciona mediante módulos, polo tanto, o primeiro que vamos a instalar é un módulo de transcompilación de SAS. Co primeiro comando, non me vou a parar máis a explicarlo, instala simplemente o que necesitemos instalar, e teño que facer algo maiores, crear un ficheiro de tipo grunt.js, vale? Por que necesito isto? Porque cando eu executo grunt o executable, vai a buscar este ficheiro. Igual que cando executo npm, vai a buscar o package.json, pois grunt vai a buscar este ficheiro, léelo e facer as automatizacións que considere oportuna, que ya acabo de definir, obviamente. Vale, vamos entón a ver que hai en ese ficheiro gruntfile.js. Bueno, é moi sinxelo. Vedes que ten unha primeira liña que é module sports function grunt, que é simplemente un envolvente, un wrapper, sin máis. Despois hai unha liña final na que está cargando o módulo. Acordadevos que vamos a facer unha transcompilación de SAS, porque tanto temos que habilitar que se cargue ese módulo, o módulo de transcompilación. E aquí o que facemos é definir, dentro do objeto grunt.init.conf, definimos unha tarefa, que en este caso é SAS, e para un objetivo concreto. O objetivo significa que en este caso quero facer a transcompilación para desenvolvemento. Por que? Porque esta transcompilación podía facela para producción, como vamos a ver máis adiante, e cambian totalmente os parámetros de salida que eu necesito. É tan sinxelo como no, en estes parámetros files, decirle, mira, buscas meu ficheiro styles.scss, que é un ficheiro de SAS, e transcompíralo e mételo en src styles.css, que é donde está donde estaría o ficheiro de estilos do meu tema WordPress. Ok, é sinxelo, verdade? Vai ser todo repetindo este tipo de historias. Ahora, para executala, pois fixadevos que eu a tarefa chamelle SAS e o objetivo chamelle dev, vale? Pois para executalo teño simplemente que executar grump espacio SAS 2.dev. É dicir, con isto podría transcompilar cando faigo calquer cambio nas miñas SAS. É moi, moi interesante porque automatiza un montón de traballo. Entón, agora eu podo empezar a escribir SAS, a transcompilar, escribir SAS, transcompilar, pero teño que facelo a man, teño que ir chamando vez a vez a liña de comandos. Para iso, para evitar esta repetición na escritura, introducense os vixiantes. Os vixiantes, basicamente, o que van a facer é estar controlando cambios nunha serie de ficheiros, en este caso nos ficheiros SAS, e no momento que vexa que hai un cambio en ese ficheiro, executar unha tarefa. Que tarefa? A que acabamos de ver, a de transcompilación. Ok. Temos que instalar o plugin. Dixemos que aquí isto vai de ampliar funcionalidades mediante plugins, pois un segundo plugin que temos que instalar. Simplemente con esta liña de comandos. E fixadevos o código. Moi sinxero. Por un lado, cargamos o novo plugin que acabamos de instalar, o de Watch, vale? Vedes que agora mesmo teríamos dous plugins cargados. A medida que vayamos ampliando a funcionalidade que queremos automatizar, vamos a ter máis plugins cargados. E vamos a definir unha nova tarefa que chamamos Watch, cun objetivo SAS, é dicir, vas a vixiarme o SAS. De tal forma que, cando haxa cambios no directorio src SAS, en calquera subdirectorio, coa extensión scss, o que vas a executar esta tarefa, SAS 2.dev, que precisamente era a tarefa que tiña definida previamente, que acabamos de definir, vale? Co cual, eu agora simplemente teño que executar grunt watch SAS, a nova tarefa con o positivo que acabamos de crear, e automáticamente, cando eu cambie un ficheiro de tipo SAS, a transcompilación que acabamos de ver na tarefa anterior, vais a executar, vale? Isto podemos facer de forma repetitiva. É moi cómodo a hora de traballar.
Ok, estos son dos ejemplos bastante habituales si trabajáis en frontend desenvolviendo temas en WordPress. Lo siguiente que vamos a ver es una publicación, es decir, todo paso completo para hacer la publicación de un tema desde la miña parte de código fonte hasta el directorio de distribución. Y vamos a hacerlo en 6 pasos. O primeiro paso vai ser limpiar o directorio de distribución por si hai algún arquivo que non me interesa enviar. A segunda vai ser transcompilar CSS pero para producción, concatenar o JavaScript, minificalo, optimizar imaxes e copiar ficheiros. Vamos a ver como se fan estas 6 tarefas de automatización paso a paso. Empezamos pola primeira. Como se limpa? Pois obviamente con un plugin de limpeza, vale? Hai un plugin que se chame Groom Contrib Clean, instalo. É tan sencillo como definir unha nova tarefa que se chama Clean co objetivo de distribución. Límpiame en distribución. E que vai facer? Pois vai facer, basicamente, borrar todo o que teña dentro do directorio distribución. Primeira tarefa, lista. Vedes, obviamente, que cargo tamén ese plugin. Como executo? Como acabamos de ver ata agora. Glue, grunt, clean, dist. Vale, primeiro tarefa da miña parte de automatización, lista. Segunda tarefa, CSS para producción. Isto cambia un pouco coa tarefa anterior, non teño que volver a instalar o plugin porque xa o teño instalado. E se vos fixades, aquí o que teño é a mesma tarefa anterior, pero en vez do objetivo de dev de desenvolvemento, creo un novo objetivo que sea de distribución. E fixadevos que lle paso 2 parámetros. Indico que este compressed, é dicir, comprimido, minificado, para que ocupe menos e a transmisión do ficheiro sea máis rápida. E, por outro lado, que non me creo o source map. O source map, sabes que é un ficheiro que enlaza o SAS cos CSS, pois non quero crealo para distribución, non ten ningún sentido. Vale, e digo, pois mira, colles o está este CSS do directorio SRC, e xa mo colocas no directorio de distribución, vale? Co cual ese ficheiro estaría minificado, e xa estaría copiado en distribución. Ok, como executo? Pois igual que o comando anterior de compilación, pero en vez de decirle que o seu objetivo é dev, o seu objetivo é distribución. Ok, segunda tarefa lista. Vamos a pola terceira, concatenación de arquivos. Por que ten sentido concatenar arquivos? Pois que, por exemplo, cando temos un tema de WordPress que ten 15 arquivos, sabedes que a carga é moito máis lenta que se lo cargamos un, porque eso de paralelizar 15 arquivos, hai servidores ou clientes web, navegadores, que o levan mal. Entón, o que vamos a facer aquí é xuntalos todos en un único arquivo. Como? Con un plugin de concatenación. Vedes que o nome non é moi original. Concat, instalámolo, definimos unha tarefa que sea concatenasme todo, unha tarefa que se chama concat co objetivo JS, concatenasme todo o que teñas dentro do directorio SRC JS de tipo JavaScript, e vas a guardalo aí dentro. Vedes que aquí fago un exclude porque o fichero de salida, se o estuvera executando continuamente, pois iría se engadindo ele a sí mesmo, vale? O exclude coa admiración. Co cual, aquí, con esta tarefa nova, xa tería concatenado todos os ficheiros. Como executo? Como vimos hasta agora, grunt, concat, js. Terceiro paso, listo. Unha vez que teño concatenado ese ficheiro JavaScript, ten todo o sentido do mundo minificalo, verdade? Porque canto menos ocupe, a transmisión vai a ser máis rápida. Como fago? Con un plugin de minificación de JavaScript. Instalo, chamase Uglify, en este caso, o plugin de minificación, instalo, e créame unha nova tarefa con un novo objetivo. A tarefa chamase Uglify, e o objetivo é distribución. E basicamente o que llevo a decir, mira, este build que acabas de crear en SRC, no directorio SRC, vas a minificar, pero a súa vez chamo copias para enviar a producción, no directorio dist de distribución. Ok? Co cual, esa tarefa faríame, minificaríame o ficheiro, e a vez chamo copia no directorio dist. Co cual, cuarta das 6 tarefas, lista. Bueno, executarías obviamente así, grunt, uglify, dist. Quinta tarefa, optimización de imaxes. Hai moitas veces que as imaxes que temos non están optimizadas e se baixamos un pouco o tamaño que ocupan, a carga vai a ser menor, vale? Son pequenos pasos que vamos a facer para o que está hoxe en día tan de moda que é o WPO, a optimización de webs. Vale, pois isto tamén o vamos a poder automatizar. Como? Con outro plugin. Utilizaremos un plugin de optimización de imaxes, vedes que ImageMin de Minification, instalámolo, definimos unha nova tarefa, e isto que vai facer é o seguinte,
vai a buscar todos os ficheiros con extensión PNG, JPG e GIF no directorio SRC, vai a minificalos e vai a copiarlos na mesma ruta tomando como base dist. Co cual, esta tarefa que nos vai a facer é minifica os ficheiros e xa os copia no directorio de dist, no directorio de producción. Ok? A execución, como vemos ata agora, utilizo a tarefa e o objetivo, imagen min e dist, co cual xa tería o meu quinto paso da automatización para sacar algo a producción, listo. E o último proceso é copiar arquivos. Aquí vistes que non traballei nada cos ficheros PHP, pero obviamente ese ficheros PHP hai que moverlos a carpeta dist para salir a producción. Solo copiei o ficheiro de folla de estilos, o style CSS, copiei o build JS co JavaScript concatenado e minificado, e agora quedame os PHPs, quedame os ficheiros de traducción, os .mo de idioma, e tamén me queda a licencia. Bueno, pois co cual vou a utilizar un plugin de copiado de ficheiros para automatizar todo isto. Chámase copy. Original 0 o que o deseñou, instalo con este comando, e o mesmo, créeme unha tarefa que se chame copy co objetivo de distribución, vale? Podía ter outro objetivo que non fora salida de distribución. E o que vai facer aquí é, tomando como directorio base src e como directorio de destino dist, vai a copiar todos os ficheiros que teñen extensión PHP estea en calquer directorio ou subdirectorio, o mismo que o MO de traducción e o license que está no raíz, vale? Vai facer esa copia de ficheiros. Co cual, este sería o último punto que me queda para facer a automatización da posta en producción dun tema. Vale, executo así, grunt copy dist, vale? Aquí expliquei, se vos deste conta, seis pasos para automatizar o despliegue, é dicir, a creación dun plugin, perdón, dun tema para salir a producción. Agora teño que xuntar todos os pasos para poder automatizálo. Ok. Como xunto? O primeiro que se vos pode ocurrir é chamar a grunt e pasarlle as seis tarefas que acabamos de crear, vale? Isto funciona, pero como vos dixen ao principio, un dos objetivos fundamentales de unha ferramenta de automatización é que ser consistente, é dicir, evitar erros. Se tedes que teclear isto 5 veces no día, seguramente a terceira vez vos equivoquedes tecleando, vale? Non vos funcione. Co cual, grunt permítenos definir tarefas para lanzar outras tarefas. Fixadevos. Con este código, permíteme registrar unha tarefa que lle chamo distribución, un nome bastante familiar para min, que me vai executar de forma secuencial as seis tarefas que eu teño aquí. O cual? Ok, co cual, eu cando execute grunt distribución, vai me empezar a executar primeiro a limpeza, transcompilación de SAS para producción, concatenación, minificación de imágenes e copia dos directorios que me faltan. Vale? Moito máis sinxelo. E tamén podo registrar unha tarefa como tarefa por defecto, que neste caso registro o vixiante de SAS, para que? Para que cando execute grunt, esta vai ser a tarefa que se execute por defecto. Por que me interesa isto? Porque posiblemente isto sea o que executo máis día a día, entón simplemente con executar grunt xa me carga esta tarefa, vale? Xa se pongo vixiante a escoitar os cambios no SAS. Ok? Isto, como podes ver, é un pequeno exemplo, o tempo é o que, pero de como podes utilizarlo para automatizar o vosso día a día. Hai moitísimos máis procesos de automatización, se sodes desenvolvedores de frontend en WordPress, que podes poder automatizar. Por exemplo, a recarga automática do navegador, ten todo o sentido do mundo que eu si faigo transcompilación de SAS a CSS, que ese CSS me recarga automáticamente no navegador para poder comprobar se está todo ok. Análisis estático de código se estamos traballando en WordPress, de PHP e JavaScript, para que? Para que, por un lado, podamos comprobar se a sintaxis do que acabamos de escribir é válido, e, por outro lado, se estamos utilizando as convencións de estilo do noso grupo. Isto é moi importante, porque despois, se tens que coller ese código 2 anos máis tarde, ou 1 ano máis tarde, ou outra persona, pois é moito máis lexible se seguimos unhas convencións. E, para finalizar, o despregue automático, é dicir, a copia do tema por SFTP, por SCP, por o sistema que sea, a un servidor de preproducción ou de producción. Tamén o podemos automatizar con este sistema. Ok? É dicir, isto é un pequeno exemplo. Se vos acordades, na introducción dixen que había 6.500 plugins que dan un montón de funcionalidades, vale? E nada, para finalizar, o que sí que vos pediría, tomando isto como base, ou outro sistema, Gulp, Webpack, o que máis vos encaixe, é que o luns martes, cando teñades un rato, lle botedes un vistazo a como podes aplicar todo o que vos acabo de contar a vosa vida diaria. É dicir, o mellor estades facendo tarefas que non sodes conscientes que son repetitivas
que sí que son y que podes poder, ao mellor, ganar media hora diaria, vale? Compensa vos facer unha inversión de 2-3 horas, porque se ganades media hora diaria, nunha semana esa inversión xa tedes máis que solventada. Ok, agora nada, quedamos a disposición, perdón, que digo que non era, para calquer tipo de pregunta, se podes contactar conmigo a través de Twitter, correo ou no meu blog. No meu blog xa están publicadas estas transparencias, vale, por si as queredes. ¿Cómo? ¿Por qué falas tan rápido? Porque son gonzos de Micro Machines. Muchas gracias por tu charla, me ha parecido estupenda. Tengo una pregunta, quiero que te mojes sobre las perspectivas de futuro. Quiero decir, mi padre en su día compró un video beta, yo hace muchos años empecé con LES y ahora estoy en SAS. ¿Sí? Y entonces, ¿qué perspectivas de futuro le ves respecto a los gestores de tareas frente a los empaquetadores tipo Webpack? A ver, o a Grunt frente a Gulp, digo, para aprender algo y que no tener que aprender otra cosa en el futuro. Vale. É unha resposta complicada, vais explicar por qué. Agora mesmo hai proxectos como pode ser WooCommerce que utiliza Grunt, vale? Baste a GitHub o proxecto de WooCommerce e utilizo, decir, que se apostaron por ese sistema, é un sistema que ten estabilidade no tempo. Que pasa? O desenvolvemento de isto está moi parado, por qué? Porque unha tarefa que copiar ficheros dun lado a outro non hai nada máis que facer, unha vez que esta tarefa feita está feita, sabes? Non podes evolucionar máis a historia. Por onde van os tiros? Hoxe en día van por Webpack. Tú si fas un análisis, por exemplo, da información, documentación, de todo que se... de todos os plugins que hai, o líder, obviamente, é Webpack. Dito isto, é un sistema complexo. Eu digo, por exemplo, habitualmente traballo en Laravel, que é un framework de PHP, que utiliza Webpack, últimamente estaba utilizando Webpack, e crearon unha capa por encima, unha capa de abstracción a maiores, para simplificar o traballo con Webpack. É dicir, isto, por exemplo, unha persona que sepa o básico ou nada de JavaScript, pode automatizar tarefas. Meterte en Webpack xa son palabras maiores, vale? Entón, unha persona que faga temas de WordPress, eu creo que debía ir por un sistema máis sinxelo como este, que se vai a manter no mercado, hai moitísimo xente que o está utilizando, e non por un Webpack que é unha ferramenta posiblemente máis potente, pero moitísimo máis complexa, a curva de aprendizaxe é moito máis elevada. Non pensades que hai pulpo para comer, pensade... Non hai... Pulpo é por la plaza. Churrasco. Hai comida. É sorpresa. Nada. Todo claro? Non vos quedou nada claro? Pues... Aquí tienes un regalito de la organización. E moitas gracias, Jesús, por...